Pois iso que fun a New York a facer un máster. E que bonito que grande New York, case como a Monte Alto. Faltalle pouco. Cheguei a Manhattan, 8 grados baixo cero. Mi madriña que frío facía, Conxelábase todo. Ata as ideas. Pensabas algo e xa, conxelado. Pois no máster había xente de moitísimos sitios. Había mexicanos, arxentinos, polacos... E logo había un brasileiro. Pero non era o típico brasileiro estes de samba ou fútbol, non. Este era un brasileiro de samba e fútbol a un tempo. Completo, vamos. Como el falaba brasileiro, pois grazas ao galego, era un desfase, porque entendíamonos perfectamente. E parábamos moito nun bar da Quinta Avenida, esquina coa Rúa 49, porque ali, non sei, será por aforrar, non lle poñen nome ás rúas, poñenlles números e xa está. Pois ali pasábamos horas, falábamos moitísimo, tamén íamos bailar, paseábamos por New York. Dixen por New York. Que por New York? Vale, si está mellor. E moito máis non facíamos. Vale, se cadra algunha cousiña máis e que fixemos. Sabedes que vos digo? Que co galego chegas a todo o mundo. Probade e xa veredes. Orgullosos do noso, orgullosos do galego.